A ver, pensemos nisto por un momento. A voz é unha das ferramentas máis potentes que temos, verdade? Pero se somos sinceros, a maioría de nós non temos nin idea de como usala de verdade. Así que, imos ver que podemos facer ao respecto. Din por aí que unha voz educada é unha ferramenta que abre moitas portas. E, a ver, é totalmente certo. Pero, que significa eso en realidade? Pois significa nin máis nin menos que o xeito no que soamos pode ser a diferenza entre que nos escoiten ou nos ignoren, entre convencer a alguén ou, sinxeramente, pasar sin pena nin gloria. E aquí ven a cuestión clave. Porque, que pasa cando esa ferramenta, esa voz tan poderosa, está, pues eso, fora de control? Pois pasa isto, o caos absoluto. Imaginadeo, unha voz que non se adestrou é como un kart desbocado, sen freos, directo a un cantil, un desastre comunicativo, vaya. Pero pola contra, unha voz ben adestrada, iso xa é outra cousa. É como un coche deportivo de alta gama, preciso, seguro. A diferencia brutal, non sei. Falamos de ter potencia, claro, pero tamén control e dirección para levar a mensaxe exactamente onde queremos. Moi ben, pois imos facer unha especie de diagnóstico. Chegou o momento de pasar o que poderíamos chamar o test do condutor vocal. Imos ver calles son as diferenzas máis grandes entre un novato e un piloto experto. E aquí o contraste é clarísimo. A ver, o conductor novato, o seu motor, a respiración ven do peito. Resultado, unha voz débil que se cansa enseguida, que se apaga. O chasis, o corpo, está tenso, ríxido. As marchas, pois, atascadas en primeira, sempre monótonas, aburridas. E o tubo de escape, berros ata quedar sen voz. Agora, o piloto experto, o seu motor é diafragmático, pura enerxía inesgotable. O chasis, o corpo, está relaxado, flexible. As marchas cambia de ton, de intensidade, adáptase a cada curva da conversa. E o escape proxecta os sons sen esforzo ningún. Pois este vai ser o noso mapa para chegar a ser expertos. Entón, como se consigue isto? Como pasamos de ser ese conductor novato a un piloto profesional? Pois imos velo agora mesmo, dominando eses controles un por un. Primeiro de todo, o motor, a respiración diafragmática. E ollo, que iso é complicado, pero é máis sinxelo do que parece. Cando collemos aire, o diafragma baixa e os pulmóns énchense a tope. Ao soltalo, o diafragma reláxase e o aire sae con forza. A clave é esquecerse de respirar co peito. A potencia de verdade ven de aí abaixo. De feito, pódese probar agora mesmo. Se poñemos unha man na barriga, temos que sentir como se expande ao coller aire. Pois aí está. Esa é a nosa fonte de enerxía. E por que é tan importante isto? Pois porque esta respiración é o combustible para todo o demais. Con ela conseguimos máis aire, e máis aire significa máis potencia e, sobre todo, moitísimo máis control. É a base, o alicerce sobre o que se construe unha imaxe de confianza total. Seguimos, o chasis, é dicir, o noso corpo. A cousa é sinxela, un corpo tenso equivale a unha voz tensa, non hai máis. Así que o fundamental é relaxar os ombros, o pescozo, a mandíbula. Unha boa postura non é só por estética, Un corpo relaxado literalmente libera a voz, deixa que flúa sen nada que a fríe. Imos agora coas marchas, cos matices da voz. Porque, a ver, comunicar non é só cuestión de volume, nin moito menos. Trátase de saber cambiar de marcha, modular o ton, o timbre, a intensidade. Ás veces hai que ruxir como a un dragón para transmitir paixón e outras veces falar case nun susurro para crear intimidade. Dominar eses cambios de marcha, eso é o que de verdade emociona a quen escoita. E para rematar, o tubo de escape, a proxección. Aquí hai que ter o que chamo a mentalidade do megáfono. Ollo, non se trata de berrar, que eso é o único que fai estragar a voz. Non, trátase de dirixir o son cara adiante, de imaginar como a nosa voz viaxa e enxe toda a sala. E así, sen forzar, conséguese que nos escoiten perfectamente ata na última fila. Entón, que ocorre cando todas estas pezas, o motor, o chasis, as marchas, encaixan á perfección? Pois que chega a gran transformación. O momento de converterse de verdade nun piloto experto. E velaquí o temos, o noso panel de control vocal. Todo funcionando á vez, en perfecta sincronía. O motor, o chasis, as marchas e o escape. Cando todo isto traballa en equipo, temos o control total. A potencia, a velocidade e a dirección.
todo o necesario para levar a nosa mensaxe exactamente onde queremos. Nivel superado. Chegamos á meta. O control absoluto. E dominar a voz non é só unha cuestión técnica, ten recompensas moi reais. A xente tómanos máis en serio, evítanse malentendidos que non é pouco, e iso é a base para crear confianza. E quizáis o máis importante, falar con claridade e control danos unha sensación de calma, de autoconfianza que además se contaxia. Porque ao final do día, unha boa comunicación é a chave do éxito, en calquera campo. Entón, por onde empezamos? Pois cunha misión diaria, sinxela pero moi poderosa. Primeiro, practicar. Dedicarlle uns minutiños cada día á respiración e a vocalizar un pouco. A clave é a constancia. E segundo, gravarse. Sí, gravarse. Escoitar a propia voz é, sen dúbida, a mellor maneira de ver onde están os nosos puntos fortes e que cousas podemos mellorar. E hai que lembrar sempre unha cousa. Dominar a voz é como aprender a tocar un instrumento. Ninguén se fai un virtuoso da noite para mañá, pero con práctica e con paciencia, os resultados, vaya se sorprenden. Así que a pregunta final é: hai ganas de poñerse a volante?